A súa célebre tarta de amorodos con nata non é do único do que se fala estes días nesta confitería de Pontevedra. Os seus responsables decidiron poñer en marcha unha iniciativa solidaria para apoiar as persoas damnificadas polo volcán da Palma. Realmente é unha situación dramática. Nós tuvemos aquí unha parecida, aunque non tuveramos tal, pero cando foi do Prestige tamén a xente se volcou con nós. Nós ahora tratamos de nos poñer o noso grano de arena. E realmente non é que creo que puxemos un grano, puxemos máis que un grano. Todo recadado o sábado en Capri destinarase aos palmeiros a través da ONG Mensaxeiros da Paz. Case 6.400 euros dos pontevedreses que se di moi pronto que marcharon xa cara a Illa Bonita. Normalmente un sábado fanse sobre 1.800, 2.000 euros máis, e fixéronse 6.343 euros, o sea, para que veses a resposta realmente que a xente foi demasiado, o sea, tuvemos que vir ás 3 da mañán, realmente, xa o día anterior xa vimos adiantado, e o equipo de 8 personas que somos, todos poñendo da nosa parte, e realmente cunha satisfacción de ver isto foi unha satisfacción para nós. Na pastelería explícannos que tiveron esta idea ao ver as tráxicas imaxes que chegan dende a Palma, e entendían que non podían quedar cos brazos cruzados e atoparon na súa clientela unha resposta inmellorable. A xente incluso daba o donativo e quería que o marcaran na caixa e levar nada, pero bueno, xente que compraba para regalar, para tal, pero bueno, valía todo. O que máis se vendeu foi postos de fresas con nata, que se vendeu moito, 1.000 hojas, panadas, todo que se ve aquí, todo se vendeu todo e máis. Agotamos existencias porque, xa te digo, foi unha resposta abrumadora. Realmente estamos contentos da resposta da xente. E tamén agradecen as mostras de cariño recibidas pola xente por poñer en marcha esta acción. A xente é maravilla, o sea, a xente dándoche en todo momento esa iniciativa que foi espectacular e realmente, o sea, animándote moi ben, verdad? Moi ben. A vista dos resultados desta primeira iniciativa solidaria, en Capri xa pensan en organizar algunha outra nova campaña. Dende logo, contan co apoio dos pontevedreses.